Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Hoxe imos a falar de literatura, de curiosidades e de alimentación. Alimentación de peixe, me parece tamén. Temos con nos Alberto González Garcés, que ven a presentarnos o seu último libro, o segundo, o primeiro de relatos, non? Somos o que imaginamos. Sí, é o meu segundo libro. O primeiro foi de poesía, que se chamaba Alta Mar, Mar Aberta. Este é o meu segundo. Somos o que imaginamos. E claro, o título pretendo con el xa dar unha idea de que fala o libro. De moitas cousas, Fala de moitas cousas, pero sobre todo da imaginación. Bueno, neste libro está dividido en distintas partes, ¿no? Na primeira parece que vai un pouco máis encadenado, pero xa nas segundas é como, bueno, realmente como imaginas o que te apetece realmente falar, non hai un tema concreto. Non, porque como é imaginativo, dependeu moito de certas cousas. Por exemplo, das madrugadas, pola mañán, cedo, cando eu despertaba ou antes de despertar, ocurríaseme algunha cousa, reflexionaba sobre ela, concebía un esquema e con el escribía despois un relato que iba corrixindo despois máis tarde, non? Hai a xente que imagine que aquí pode haber relatos de ficción e iso, non, aquí é máis como reflexións, como hai moito máis de ti que da fantasía, non? Hai de todo. Evidentemente, cando un escribe sempre hai moito de si mesmo, non? Porque, claro, o que levas interiorizado, escribas do que escribas ou fales do que fales, sales ti, no medio. E si, é moito de moita lectura, de moita reflexión, de un pouco de imaginación, pero tamén salio eu presentemente. Hai alusións á mitoloxía, hai alusións á literatura, hai moitos escritores. Cales son os teus referentes? Os meus referentes, por exemplo, é o meu pai. Meu pai está constantemente en todos os meus libros e sempre estou pensando en ele. Pero outros como que non é tan coñecido, Miguel Carlos Vidal, ou Cervantes, ou Borges, o Nele da Piñón, pero aproveitando que me faz a pregunta non teño máis remedio que falar do meu pai, porque veño de saber que un grupo de académicos de la Real Academia Galega van a propoñer a Miguel González Garcés, o meu pai, como candidato a que lle sexa dedicado o Día das Letras Galegas do ano 2026. E claro, para min podes imaginar, é un orgullo, non? É un orgullo, pero claro, unha proposta é unha proposta e ten que cristalizar e eu teño que facer todo o que poida da miña parte para conseguir que esa candidatura se converta na realidade, na dedicatoria dese Pois libro. Presentar este libro nestos momentos pois hai unha boa chance, non? Para conseguilo. É unha casualidade fermosísima e magnífica. Bueno, ti foches director do Oceanográfico moitos anos, científico, e aquí, neste libro, tamén aparece, bueno, pois a túa preocupación pola pesca, que ata chegas a misturala con Quixote, non? Sí, bueno, eu vivín moitos anos traballando no mar, en investigación, pero tamén foi moitos barcos de pesca, moitos barcos de investigación, e traballei no mar 48 anos, que son uns cantos. Pero claro, tamén, cada vez que falo de moitas cousas, saen os peixes por todas partes. Nas lecturas e nas reflexións tamén. E ocurríseme, no Quixote, que é un libro de terra adentro, que é da Mancha, cita moitos peixes, cita pouco, o Don Quixote come moitos peixes, e teño un relato que falo destas cousas, e invito os lectores que o lean para que vexan que non comía demasiado peixe. Non demasiado peixe. E, sen embargo, ti dis que o consumo de peixe está relacionado coa felicidade, non? Sí, porque, por un lado, cando queremos facer unha festa, normalmente pensamos en comer peixe ou unha mariscada, produtos do mar. Falo aí, un amigo meu que pasou por unha enfermedade moi grave, moi seria, a superou, e para celebrar a superación foi a un sitio de peixe e marisco para celebrarlo ca familia. Iso por un lado, asociamos as celebracións co peixe. E despois, todo o mundo sabe que os peixes, especialmente os azuis, ten moita omega 3, e o omega 3 facilita o desenvolvemento da serotonina e da dopamina,
que contribúen son antidepresivos e contribúen á felicidade. Por iso comer peixe, digo eu, é certo, os médicos o dicen, que contribúe á nosa felicidade. Eu animo a consumir peixe. Moi ben, entonces con literatura tamén nos axudas a ter unha dieta sana. Bueno, e acabas o libro con un relato adicado ao COVID, non? Sí, falando de COVID, dedicado aos sanitarios, porque todos pasamos, sabemos moi ben como foi, como pasamos mal todos, como sufrimos, ata que chegaron as vacinas non sabíamos o que ia pasar. E de repente, coa atención dos sanitarios, que os aplaudimos naquele momento desde os balcóns e das ventanas, e eu penso que os debemos seguir aplaudindo todos os días da nosa vida, polo menos na imaginación. Gracias ao sistema sanitario español e galego, que son unha maravilla, gracias ás persoas, aos sanitarios, conseguimos superar a COVID. Esa etapa. Sí, e dediquei o último capítulo ao proceso do COVID, pero dedicado especialmente para felicitar os sanitarios. Bueno, Alberto, para acabar, que significa para ti escribir? Pois, eu traballei moitos anos da miña vida, pero nun momento determinado, precisamente ca pandemia e precisamente ca xubilación, encontrei unha cousa que non contaba con ela, que é o tempo. E vin que tiña tempo para facer cousas diferentes. Para encher aquel tempo, vin que podía divertirme e pasalo ben facendo unha cousa que non fixera hasta aquel momento dunha forma seria, que foi escribir. E entón, dixen, bueno, vou disfrutar da vida, vou pasalo ben, vou escribir. E escribindo non solamente o paso ben, sino que aprendo moitísimas cousas. E se sou capaz de transmitir algo desto aos lectores, para mí é a felicidade. Así que escribo para ser feliz e para facer felices os demais. Qué bonito. Bueno, pues acabamos con esto, Alberto, y lembramos esa recomendación de Miguel González Garcés como autor para o Día das Letras Galegas 2026. Sí. Aquí nos sumamos a esa petición. Exactamente. O que pido é que se adhiran todas as persoas que queiran a esta candidatura. Por exemplo, buscando na rede candidatura Miguel González Garcés Letras Galegas, aí ten un enlace para poder apoiar esta candidatura. Pues queda dito. Moitísimas grazas. Gracias a ti.